Se a adolescencia xa é de por sí unha época complicada na que non é doado encaixar, máis aínda cando falamos de mozos neurodiverxentes. Por esta razón, a Asociación Agape recolleu a demanda das familias, poñendo en marcha o programa Ocio con Alas, destinado a tecer redes en barreiras entre a mocidade. Que moitas actividades, algúns rapaces e rapazas, polas súas condicións non podían asistir, non? Entonces, o que fixemos foi diseñar este proxecto, Ocio con Alas, que está pensado para que non haia ningunha barreira. Temos barreiras de moitos tipos, pero polo menos o foco importante deste proxecto é que todo o mundo, todos os chavales e chavalas, os mozos e as mozas de calquera condición podan vir pasar un rato agradable. O programa desenvolverase todos os venres pola tarde de outubro a xullo. O punto de encontro será a Casa da Xuventude de Ribeira, onde se programarán as distintas actividades de lecer en función das necesidades e demandas do grupo. O programa, como ben dixemos, vai a ser moi flexible, aínda que nós temos unha programación, dependerá un pouco das necesidades de esas persoas participantes e poderá ir variando segundo isto. E as actividades sempre van a planificarse pois desde os seus intereses, desde as súas inquedanzas, e iso é un pouco o obxectivo, crear un vínculo e un grupo de iguais e despois conseguir unha autonomía e unha participación na comunidade. Tras as primeiras sesións de toma de contacto, planearánse mesmo saídas pola contorna como actividade alternativa. A segunda fase sería alas curtas. Nesta fase o que pretendemos xa pasaríamos a un traballo quincenal, no cal a primeira parte sería buscar actividades que lle gusten, e despois, na seguinte vez que quedemos, ejecutalas na comunidade. E despois temos a fase final, que é voar alto, que aquí, en principio, xa habería unha cohesión de grupo, xa habería afinidade entre algúns deles. Entonces, o que pretendemos tamén é facer actividades fora da contorna de Ribeira, pois ir a Santiago ou a donde a eles lle apetezcan. Os interesados en participar tan só teñen que escribir unha mensaxe ao teléfono 602 44 2155, indicando o nome e o texto Ocio con Alas. Non vai dirixido únicamente a persoas neurodiverxentes, posto que busca fomentar a inclusión social e as relacións entre mozos de todo tipo. Haberá tamén sesións para as familias dos participantes co fin de orientar e avaliar o desenvolvemento do programa. Apostaron firmemente